Raiola é a mellor opción para as familias da comarca de Verín. A fundamental diferencia de Raiola co resto dos centros de día é o seu horario, un 50% máis amplio que o resto dos centros de día do Consorcio Galego de Igualdade e Benestar da Xunta. E do mesmo xeito, Raiola vai poder optar ás axudas da Lei de Dependencia da Xunta de Galicia. O centro de día está dividido en 3 zonas. Temos a sala polivalente, que é onde comemos, onde facemos os reposos, as actividades variadas e expoñemos os traballos dos usuarios. A sala de rehabilitación, que é onde facemos xerontogimnasia e actividades de mantemento. E a sala de curas, que é onde tomamos as medidas de tensión e pesos. Unha das actividades máis novedosas deste centro é a recuperación dos vellos oficios dos nosos maiores. Entre moitas outras cousas, facemos bolos de pan, traballamos o liño dende a súa colleita, elaboramos queixo ou preparamos xabón. Dende a área da educación social, o que pretendemos é mellorar ou polo menos manter as capacidades físicas, psíquicas e sociais das persoas usuarias. O centro de día do Concello de Verín é a mellor opción para os maiores da nosa comarca. Eu, sen dúbida, escollería Raiola para Jerónimo e Carmen, meus pais.